bos días, vamos a empezar coas noticias do vale. Dende a ONU, pois dos titulares, di: o día que o internet se apague estaremos preparados. Un novo informe da ONU invirte que a crecente dependencia do mundo e os sistemas digitais se ha convertido nun risco global oculto, onde unha sola falla podría propagarse en cascada a través de hospitales, bancos, transportes, servicios de emerxencia, con consecuencias profundas para a vida cotidiana. O mundo leva anos preparándose para ataques cibernéticos, pero o próximo gran apagón digital podría non vir de hackers, senón dunha tormenta solar, unha ola de calor extrema, unha erupción volcánica ou un cable submarino roto en medio do océano. Respaldado polas Nacións Unidas, un novo informe respaldado polas Nacións Unidas advirte que cando eso ocurra, o maior problema non será quedarse sen internet, será descubrir cantas cousas dependen de él. Que pasaría se os nosos sistemas digitais fallaran? Doreen Bodgan-Martin, secretaria xeneral da Unión Internacional de Telecomunicacións, explicou aos periodistas en Xinebra neste momento non poderíamos transmitir esta conferencia de prensa. Probablemente as luces desta sala apagaríanse, os sistemas de pago deixarían de funcionar e as chamadas de emerxencia terían dificultade para conectarse. O informe plantea unha advertencia inquietante. A vida moderna depende de sistemas digitais tan profundamente interconectados que unha sola interrupción pode desencadear fallas en cascada a través de redes de hospitais, bancos, transporte e comunicación. Que no caso do apagón digital as consecuencias sentiríanse de inmediato en case todos os aspectos da vida diaria. Os hospitales poderían perder acceso a historiales médicos electrónicos e a sistemas para coordinar camas e ambulancias. Os caixeiros automáticos e pagos con tarxeta poderían fallar, deixando as persoas sen efectivo e obligando a comercios a cerrar. As transaccións financeiras poderían rechazarse, afectando importacións e cadenas de suministros. Avións, barcos, vehículos autónomos e portos operarían con fortes retrasos ou perder navegación satelital e software logístico. Pois isto é algo que xa quedou, que xa mostrou o apagón, non? A dependencia total que ten pois todos os sistemas, a vida cotidiana nosa, no pleno siglo XXI da rede eléctrica, vale? Da rede eléctrica, de internet, todo o que lo conleva, vale? Obviamente debería haber alternativas, pero non as hai, e moi poucas veces pois sabemos que facer, vale? Prácticamente todos aceptamos como normalidade o ter o móvil, o coller o móvil e acceder pois a calquer punto da noticia do planeta, a calquer estar falando con alguén aínda que estemos solos na casa, mandando mensaxes ou o que sexa, vale? Eso pois ao final acaba, aínda que perdas esa conexión co demais, vale? Pois fai, crea unha dependencia, vale? Crea unha dependencia e sobre todo pois para xente que se está relacionando, que ten familia fora, xente pois con parella, etcétera, etcétera, pois que quedas sen saber moi ben que lle pasa, se está ben, como está pasando, vale? E perdemos pois ese contacto, vale? A vida en pleno siglo XXI sen internet, sen electricidade, pois cambia por completo a como era antes, vale? Perdemos esa comunicación en distancia, na distancia, que fai posible pois moitas relacións, por poñer un exemplo. E nada, vamos coas noticias donte. A OMS confirma a morte de 3 persoas polo hantavirus. En Líbano 380 personas han morto dende o inicio do alto lume, e un comité da ONU alerta sobre discriminación racial en Cuba e outros países, vale? Pero é que isto é normal, racial por parte de Estados Unidos e por parte de estes países do norte global, vale? E por suposto, pois de toda esa marea de xente racista, pois que se acaba comendo ese relato, vale? Que obviamente ese relato único que quere pois é que nos, como dicían nun vídeo de Spanish Revolution, pois que nos peleemos entre nós en vez de estar mirando pois o realmente importante, vale? O que son as institucións e todo eso, vale? E a ONU pide prepararse ante un posible apagón dos sistemas digitais, pois ter, como pedía
como decía a Unión Europea hai tempo, vale? Pois obviamente ter un kit, vale? Un kit preparado pois con unha radio a pilas unha serie de cousas pois que nos permitan vivir un par de días, vale? Sen electricidade. Aínda que este aviso, a última vez que o mandou a ONU, que o mandou a Unión Europea, pois meses despois pasou o que pasou, vale? A pesar dos riscos, o informe subraya a solución de non alexarse de tecnoloxías digitais e non prepararse mellor para cando fallen. É momento de empezar a prepararnos de maneira máis intencional para os riscos digitais críticos. O informe dá unha serie de recomendacións urxentes: fortalecer estándares internacionais de reducción de riscos e resiliencia, proteger infraestructuras críticas como cables submarinos, redes eléctricas e manter capacidades analógicas de respaldo e mellorar a coordinación entre gobernos e sector privado entre que ocurra unha gran interrupción, porque según Kisor, o verdadeiro problema xa non é imaginar se algo así poda suceder. O risco dun desastre digital non é cuestión de se ocurrirá, é cuestión de cando ocurrirá, vale? Por lo tanto, si manda prepararse, pois xa non prepararse non é o mesmo que pedía a Unión Europea nese aspecto, vale? A Unión Europea pedía a cada un dos cidadáns pois que tomase medidas, vale? Por se algo así pasaba, pois que estivera preparado, comida perecedera, pois unha radio a pilas, unha serie de cousas, vale, que facilitaba moito pois o supervivir, o sobrevivir ou pasar un par de días sen o acceso a electricidade, vale. Latas de conserva, no caso de que haya pois cociña eléctrica, etcétera, vale? Camping gas, de feito, os camping gas habíanse esgotado pois cando foi desto, vale? Porque a xente obviamente pois comprou os camping gas para ter na casa por se marchaba a luz, vale? Por lo tanto, agora sí que a xente está preparada para un apagón. Vale, vamos con Spanish Revolution, o capítulo, o sea, o vídeo 12, vale? Porque non vou resaltar nada da flotilla, non vou a comentar nada, por lo tanto vamos solo con un. Declaramos en el nombre de Jesús que vamos a ver tu gloria en esta nación sin límites. Inicia un nuevo tiempo para España. El gran reemplazo que predicaba la extrema derecha era esto. Te vendían que los musulmanes iban a reemplazar nuestra cultura y nuestras tradiciones. Y resulta que al final España está siendo invadida por el evangelismo protestante. Y la razón es sencilla. El evangelismo es la religión de laboratorio ideal para el neoliberalismo, creada a partir del individualismo imperante durante las últimas décadas. Resulta especialmente eficaz para las élites económicas porque combina el conservadurismo moral con un fuerte liberalismo económico. Esta secta predica el esfuerzo individual, el éxito material como bendición divina, la caridad privada en lugar de la implantación de derechos sociales o la mínima intervención del Estado. ¡Amén! Exacto, la herramienta perfecta del capitalismo para pastorear personas. El Evangelio de la Prosperidad es el núcleo de su atractivo para una clase trabajadora que sueña con salir de la precariedad sin cuestionar el sistema. Y es que buena parte de la ciudadanía, abandonada por la socialdemocracia y las izquierdas tibias y desorientada ante las policrisis del capitalismo, se ha refugiado en el evangelismo buscando una brújula ideológica y moral que no encuentra en otro sitio. Sí, el movimiento reaccionario internacional está aprovechando a esta secta como caballo de Troya para manipular a la clase obrera. Y no se trata de un fenómeno aislado o nuevo. En América Latina, el evangelismo financiado por la CIA ya demostró una capacidad política brutal, movilizando masas, influyendo en campañas y hasta colocando presidentes en el poder. Jair Bolsonaro es el ejemplo claro de cómo una minoría organizada puede condicionar el rumbo de un país entero. En Estados Unidos, el trumpismo religioso es el resultado de iglesias evangélicas que abandonaron su pretensión de neutralidad espiritual para convertirse en actores políticos, fusionando religión y voto. El catastrófico resultado lo estamos sufriendo en directo. Y España no está inmunizada contra esta dinámica global. Al contrario, las derechas les están poniendo alfombra roja. Ayuso ya trajo en 2023 a Yadira Maestre. Y este fin de semana, el evangelismo invadió Madrid, con la guinda final en un acto masivo en el estadio del Atlético de Madrid con más de 35.000 personas. Se trata del movimiento The Change, una especie de intento de unión de todas las iglesias ultras evangélicas. Sí,
Ayuso está facilitando la entrada de una cultura política donde la fe se convierte en herramienta de movilización ideológica. Este es el verdadero gran reemplazo. Son los mismos evangélicos golpistas de Bolsonaro los que tanto justifican el genocidio en Gaza como te prometen un pasaje en el Arca de Noé si les das $1000. Y sí, los mismos que hoy llenan un estadio, mañana serán los que puedan decidir unas elecciones, obligar a una niña de 13 años a tener un bebé o imponer temas en un colegio. ¿Has escuchado? Miren con quién estoy acá. Dani Alves es uno de sus líderes en España. Así es, un hombre que pagó 1 millón de euros para salir de la cárcel por violar a una mujer va gritando por ahí que si te portas mal irás al infierno. Todo combinado. El Señor es perfecto. El Señor no deja escapar ningún detalle. No, Alves, Cristo no te ha hecho libre. Pagar una fianza de 1 millón de euros te ha hecho libre. Ser rico te ha hecho libre a pesar de ser un violador. Mientras nos azuzan con el miedo al pobre diciendo que Madrid se islamiza, la realidad es que Madrid se evangeliza de la mano de ricos ultras que se creen por encima de todo. La libertad de culto individual es un derecho que debemos defender. Pero eso no incluye el derecho a colonizar el espacio público ni a condicionar la vida política desde la religión, porque la manipulación colectiva no es libertad, es poder. Por eso el evento del Metropolitano no fue una celebración inocente, fue un aviso de la deriva reaccionaria que nos invade. O tema da religión, vale, xa temos tema para este fin de semana. Tocar a religión, vale, a religión golpea a lógica, o sea, a lógica golpea a religión e prácticamente ven a demostrar pois a inexistencia, vale, de calquer entidade, de calquer ente superior, vale, a existencia de calquer ente superior a convivencia con nós, vale, a protección hacia as nosas persoas, pois non consentiría pois todo isto que se está dando, vale, e de feito, pois como sabimos demostrando, como xa veño desarrollando a miña teoría durante todo o libro e como xa veño traballando durante todo este canal, vale, xa non fai falta pararse e explicar a decir por que a máis inteligencia, a máis capacidade de anular a violencia, vale, por ende un ente superior no que non podemos imaginar pois como pensa, porque é unha entidade, un deus, vale, solucionaría as cousas sen deixar, vale, que a violencia tome protagonismo de esta época, vale, amenazando pois todos os logros culturais que se foron conseguindo e que todos os logros, isto é algo moi injusto, vale, se nos fixamos, pois todos os logros conseguidos teñen nombre propio, vale, pois as persoas, todas as persoas, as mulleres que loitaron dende un principio polo feminismo, que gracias a eso a día de hoxe as mulleres teñen os dereitos que teñen, gracias a esa loita feminista, esas mulleres teñen nombre propio, vale, todos os logros conseguidos, todas as matanzas, vale, todas as guerras, os xenocidios levados a cabo teñen nombre propio, vale, non hai ninguén por detrás, moitas veces pois enganados, manipulados por eses manipuladores, pois que algún día decidiron emprender unha mentira para engañar a poboación, vale, as masas. Isto ven sendo así, parece que dende o principio a religión predomina, pero é simplemente pola necesidade do ser humano de ter unha creencia, dar unha explicación a eso que non é capaz, vale, nós non somos capaces de darlle unha explicación a que pasa despois da morte, por eso pois veñen estes 4 ou 5 aproveitados ao largo da historia, pois que acabaron inventando 4 ou 5 mentiras, vale, para intentar darlle explicación e así pois ter sometida a poboación. Se nos fixamos, a religión pois tende a someter, vale, as persoas creyentes e as somete sen pedirlles, sen que teñen que dar explicación alguna, vale, basase en todo na fe, e a fe o que ven sendo é, vou dicir o que me dé a gana, e ti tes que creelo e punto, vale, non tes que poñelo en discusión, e iso ven sendo precisamente o contrario, vale, o contrario pois da lógica, vale, da ciencia e o que nos dá todas as explicacións o que construíu o mundo que hoxe somos, vale, todos os logros e todo o que somos hoxe en día como sociedade, tanto as cousas malas como as cousas boas, teñen nombre propio sen que haya ningunha entidade, e pódese mirar precisamente que non hai
unha entidade superior, unha inteligencia superior por detrás manexando todos estos hilos, vale? De feito é todo o contrario, calqueira que teña dous dedos de frente é capaz de ver o ridículo, o patético e o grave da situación de poñer no cargo a xente que non está capacitada para desarrollar os papéis, vale? Como pode ser no caso de Donald Trump, que ten unha enfermedade mental, vale? Que padece psicopatía, padece moitísimos máis problemas de saúde mental, e aínda así está exercendo o cargo de presidente do goberno. Ese tipo de cousas, ese tipo de decisións por parte dunha sociedade ignorante que lle permitiu o paso ás institucións a este tipo de persoas, son os que abriron as portas a este tipo de actos que el está levando dentro das institucións, vale? Non ten absolutamente nada que ver con as decisións de ninguna entidade, vale? Por lo tanto, se existise eso que nosotros queremos denominar como deuses, vale? Dende logo non están nesta sociedade, vale? Non están pendentes pois do que nós fagamos, porque obviamente os actos, as actuacións, os feitos, todo o desarrollo, vale, da historia ten nombre propio, e ese nombre propio pois vai acorde normalmente precisamente os avances tecnolóxicos da época, vale? Non hai ninguén pois que aparte do gran logro, vale, que de Albert Einstein, pois da teoría da relatividade, que obviamente fixo un avance tecnolóxico moi grande, vale, a sociedade, pero que ven acorde aos coñecementos da época, vale? Simplemente pois foi un estudioso, tiña unhas capacidades moito máis altas e conseguiu pois desarrollar esa teoría, vale? Conseguiu dar no clavo con eso, aínda que para él había moitas respostas, aínda que tal. Por lo tanto, podemos ver que tampouco era capaz de chegar máis al lado que a súa xeneración ou a súa época lle permitía. Por lo tanto, pois todos estaban limitados pola tecnoloxía da época, vale? E iso é precisamente pois algo que fai a evolución, vale? A evolución e o desarrollo, as xeneracións venideiras e todo isto. Por lo tanto, destruir o planeta, destruir co sistema económico o planeta, unha elimina pois ese desarrollo, esa evolución do ser humano, xa que non é capaz de sair do planeta establemente. Xa podemos mirar pois os cartos que costan ir á Luna e volver, como para dous establecerse ali, vale? Empezar a establecer colonias dunha forma tan insegura como para non ter algún tipo de tal para volver, vale? De opción para volver a unha terra e quedarse a vivir pois nun planeta ou no satélite como ven sendo a Luna, no caso de que destruamos o sistema no que vivimos, vale? Por eso é tan importante, pero vamos a enfatizar moito máis, vamos a desarrollalo moito máis o domingo, vale? No especial, que de feito é algo que a mí me gusta moito hablar, é algo que xa toco no libro tamén, vale? É algo que xa estou desarrollando no libro, e nada, me gusta metelo aquí tamén aclarado, vale? Obviamente son as miñas redes, son os meus tales, son as miñas conclusións, os meus desarrollos e todo eso, vale? Pero evidentemente, se nos fixamos, pois a religión tende a facer retroceder e a impoñer, vale? Non deixa avanzar, tende a someter tamén, vale? A religión obliga a pedir permiso para vivir e perdón por existir, vale? Sempre estamos de rodillas, sempre temos que pedir perdón, hai que bautizar os nenos porque nacen do pecado, hai que estar sempre arrepentíndose de todo feito pro que pase despois, etcétera, etcétera, vale? Utilizan ese descoñecemento do que pasa despois da vida, vale? Precisamente para crear manipular pois os actos en vida, vale? Obviamente podemos mirar pois que non hai ningún ser superior que nos proteja de todos estos villáns que está levando a cabo todas estas fechorías, vale? Por lo tanto, eu descarto por completo a existencia de calquer entidade superior, vale? De feito, co desarrollo, coa conclusión, vale? Que chegamos aquí dentro desta búsqueda da verdade absoluta, podemos ver como desaparece por completo os actos, vale? De calquer entidade superior, de calquer de calquer
ser superior que poidamos consideralo un deus, porque obviamente o que fai é someter a sociedade a unha violencia, vale? E precisamente canto máis religioso se é, máis se tende a intentar impoñer un réximen, vale? A intentar controlar e someter a poboación, cousa que non fai a cultura, vale? Nin a cultura, nin a educación, nin a inteligencia. De feito é todo o contrario, vale? A máis inteligencia, máis se tende a liberar, máis se tende a respetar, máis se tende a deixar que a xente viva a súa vida como quere, en vez de intentar manipulala, sometela, controlala para sacar beneficio deso, vale? Ese é o principal concepto. Para min, dende logo, pois non hai absolutamente ningunha teoría pois que intente refutala, vale? Obviamente todo se dá, vale? Por un orden establecido. Todo ven dun orden que precisamente nace dun desorden no mundo atómico, vale? No sistema atómico, no universo atómico. Nace dun desorden aí que dá por conseguido pois todo ese orden, ou como coñecemos, vale, todas esas ciencias físicas que se dan de por sí por pois as que coñecemos, coas que convivimos, as que estudamos e o que dan o que dan os resultados pois de todas esas matemáticas que fomos aprendendo, vale? É precisamente todo un acto aleatorio, consecuente da evolución e das consecuencias que se deron de por sí, vale? Pois o Big Bang que desencadenou pois todo eso, vale? Deu forma, pois tal como coñecemos a gravedade como a coñecemos, a concavación da luz, vale? Etcétera, etcétera. E o que descubriu prácticamente, bueno, pois os desarrollos os que se chegaron prácticamente co descubrimento da teoría da relatividade de Einstein, vale? Descubrimos pois como funciona todo eso, como se lle dá todo ese orden, vale? Non hai absolutamente ningún tipo de entramado lóxico como se dice, de computadora que simule, vale? Moita xente afirma que vivimos nunha simulación, pero os actos, os feitos, os estudios da ciencia o que demostran para min alónsase totalmente de eso, vale? Simplemente pois o que coñecemos como tal se dá precisamente por un acto aleatorio que ven sendo pois toda esa creación do mundo atómico, vale? A aleatoriedade do mundo atómico dá forma pois a realidade que nos convivimos pois no noso mundo, na perspectiva na que nos o miramos, vale? Eso é así. Simplemente pois se o submundo atómico fose de outra forma aleatoria, se houbera dado de outra forma totalmente aleatoria desde un principio, pois as leyes físicas simplemente serían totalmente distintas. Nos queremos decir pois que hai unha aleatoriedade porque obviamente coñecemos a funcionalidade, como funcionan pois mediante a física, mediante a ciencia, certas conductas, certos actos do universo, podemos predecilo e nos parece raro que haya unha serie de coincidencias, vale? E o que nós temos que pensar pois é que simplemente somos como somos, o ser humano se desarrollou ou evolucionou como é precisamente por desarrollarse no entorno no que se desarrollou, que precisamente nace de esa aleatoriedade que logo dalle forma pois as leyes físicas como as coñecemos e que eso lle deu forma ao planeta e nós nos desarrollamos dentro dele. Precisamente por eso pois todo está tan ben, parece que está tan ben, simplemente foi adaptación e evolución ao noso entorno, vale? Tanto por parte do planeta que se formou polas leyes físicas que lle deu forma pois o mundo subatómico, como despois nós simplemente nos adaptamos pois ás leyes físicas que o planeta nos brinda, vale? Pois o auga, o a respirar polo aire, etcétera, etcétera, vale? Pois a creación do noso sistema esquelético para protexer pois o que ven sendo o sistema nervioso máis o cerebro, non? Que somos nós prácticamente, o noso verdadeiro tal, o demais é simplemente unha protección e unha o noso ser primario pois simplemente é o ser humano como tal e o sistema nervioso. Despois o que ven sendo o esqueleto máis a masa muscular máis a piel simplemente son capas de protección e unha ferramenta para desarrollarse neste entorno no que fomos evolucionando, vale? Ao largo dos miles de millóns de anos de evolución do ser humano, vale?
Eso é o principal, o que a ciencia pode refutar claramente, vale? Pois por eso mismo Darwin creou tanta controversia ao descubrir outra vez un nombre propio que acaba descubrindo pois a realidade, vale? A evolución do ser humano. Todo o demais, ou pensar pois que existe un ser, que existe alguén que está controlando os actos dos demais e que precisamente quería que chegáramos aquí como estamos chegando, a mí pareceme unha falta de respeto e brutal. O sea, pensar que un ser superior veña aquí a someter a alguén a torturas, ou por exemplo, eu sempre poño o exemplo que me pareceu moi hardcore, vale? Que me parece unha salvajada, que é unha muller, unha chica, pois que acolleron entre varios nun descampado, a violaron e a queimaron viva. E ahora mismo, pois, ela vive, por exemplo, sigo a conta en Instagram, a rapaza, pois, moitas veces sube contigo dicindo, pois, o moito que lle costa seguir adiante con todo isto, non? Mirar como quedou o seu corpo por culpa de 4 ou 5 subnormales, persoas que non teñen absolutamente decencia ninguna, que decidiron violala en grupo e queimala viva despois. Esa é a salvajada. E me vas a alguén quere defender, alguén quere mirar que decir que este é o camiño que hai que seguir e que precisamente hubo alguén que eso a colocou ou a puso a proba para que pasara isto. Non, simplemente os actos que se levaron a cabo ese día, como pasou con estes malnacidos, simplemente o que pasou foi que teñen nombre propios que levaron a cabo eses actos, vale? Non foi unha proba divina e non foi nada, simplemente merecen ser castigados, e o que merecemos é o que hai que darse conta é que o mundo no que estamos vivindo transformamos nós. Non vai haber ningunha entidade a cambiar e a facer que as seguintes eleccións pois sexa máis xusto e chegue ao poder pois un partido que elimine a corrupción toda do goberno ou das institucións. Eso temos que facelo nós, pois con educación, con inteligencia, vale? E con formación en política, educándonos todos os días, diariamente, en política, sabendo distinguir que é o que nos beneficia e que é o que nos perxudica. Eso é o principal, vale? Cando todo eso, cando nos demos conta de que somos nós o que estamos transformando a nosa realidade, pois deixaremos atrás todo este tipo de religións e podremos avanzar de verdade, vale? Como podemos ver, como describían no propio vídeo, pois toda esta xente religiosa tende a crear moitísimo máis dano do que crean, vale? Cando a religión, pois moitas veces defende uns valores como que precisamente porque queren vender ese concepto de santidade, vale? De ser superbos, vale? Pero ese é o que hai que darse conta, vale? Que precisamente este tipo de xente tende a facer os resultados contrarios. E nada, vamos a deixar algo po domingo, porque senón vamos a botar aquí unha hora falando sobre a religión e o domingo pois vamos a repetir o mesmo que hoxe, vale? Pero creo que queda claro xa o concepto básico e a definición e por suposto as creencias que vamos a decir que teño, sobre todo pois neste tema neste tema da religión, vale? A mí pareceme ridículo a día de hoxe ver que alguén che veña a defender algo en nombre da religión ou do que sexa, vale? Porque eso implica que ti estás irresponsabilizándote dos teus actos, estás responsabilizando dos teus logros a alguén que non coñeces e que non existes, e estás responsabilizándote o mesmo, vale? E justificando pois a violencia toda recibida, vale? Eso non é normal. O que hai que facer é facerse responsable de todos os actos que nos levamos a cabo, vale? Vale, pois o tema do hantavirus parece que é o principal dose. Vale, aquí eu estou totalmente en contra de moitísimas cousas que di esta filósofa, vale? Eu fago filosofía e precisamente o que fago é pararme a analizar pois a realidade, vale? Esta xa unha vez había dito que non era, cando empezou a guerra de Ucrania, había comentado pois que non era unha guerra que tiña que ver entre homes e mulleres, cando é precisamente eso, vale? É precisamente o sistema patriarcal exercendo violencia, vale? No meu libro explico perfectamente
porque precisamente é o sistema patriarcal e o sistema machista, vale, o que sigue exercendo esa lei do máis forte, vale, que anula pois esa capacidade, vale, precisamente que sigue normalizando a violación ou todo eso. Vale, pois agora ven a dicir pois que é esencial que a esquerda deixe de xuzgar a clase obreira que vota a dereita. Outra vez, é verdad que nos estamos basando nun titular e estamos deixando de lado pois toda esa reflexión que fai, vale? Pero obviamente isto é totalmente desacertado, vale? Nós vivimos nunha sociedade, vale? Na que todo se basa nunha lógica, vale? E a lógica é que a clase obreira é esclavizada, parte, o vou desarrollar no meu segundo libro, parte deses beneficios que teñen as clases empresariales, vale, os xefes e todo isto, basanse en quitarlle parte das ganancias que produce a clase obreira. A clase obreira, como non ten estudios, como non ten propiedade na propia empresa, a empresa pertence todo ao empresario, precisamente escudanse neso para quedarse coa maior parte dos beneficios, vale? Pero es que esos beneficios, se a clase obreira non traballa, esos beneficios non se xeneran, por lo tanto, aí hai uns cartos que se está quedando a empresa que precisamente pertencelle a clase obreira, vale? Xa non só eso, senón pois que obviamente estamos basándonos na esclavitude, vale? Estamos simplemente aceptando un modelo que non libera, que non xenera inteligencia, etcétera, etcétera, vale? Isto simplemente é como tirar un tiro ao aire e dicir, pois vamos a deixar as cousas como son, non? As cousas como son é precisamente porque unha sociedade inculta e ignorante exerce o seu voto votando a dereita sendo clase obreira, vale? Eso é o principal, o que temos que darnos conta. Creer que non é a solución cambiar eso e educar, porque isto simplemente é como normalizar, outra vez estamos normalizando pois ese voto a dereita, vale? A dereita e outra vez normalizamos a dereita como unha clase política lexítima, vale? Cando o único que fai é exercer violencia e falta o respeto pois a sociedade, a clase obreira sobre todo, vale? Por lo tanto, como non se basa no respeto, non é ideoloxía, e como non é ideoloxía, por lo tanto non é lexítimo que é normal que os empresarios e toda esta xente que ten moitísimos cartos é entendible vote a dereita, vale? Porque obviamente defenden os seus intereses aínda que sexan uns esclavistas, vale? Porque defender a dereita simplemente é de seguir defendendo un sistema esclavista. Pero aparte, xa non só eso, senón que defender algo que non é ideoloxía, defender que é lexítimo e que non hai que criticar a algo que non é ideoloxía, eso é o que non é lexítimo, vale? Por lo tanto, eu sempre estou totalmente en desacordo con esta persoa. Xa non é o primeiro, eu podo estar moi de acordo en que o sistema que definiu o que ven sendo o xénero, non? O xénero non binario como tal, como que é, pero a mí pareceme que hai cousas como pode ser as guerras ou a capacidade de entender como se desarrolla o ámbito global, prácticamente erra en casi todas. A mí ponme de moi mal humor porque hai xente, esta persoa ten como digo eu, ten unha posición na que pode chegar a moitísima xente. Podemos ver a capacidade que tuvo e o ben que fixo a esas personas, pois que obviamente se sentían distintas e non sabían por qué, e conseguiu darlle unha explicación a esa non identidade de xénero, vale? E que a xente, pois obviamente sentiuse identificado con esa definición. Sigo dicindo pois que esta persoa non está capacitada para facer ningún tipo de reflexión en torno á actualidade, en torno a definir a realidade política do mundo, porque pode ser moi boa nun aspecto, pero eu sinceramente nesto, pero vamos, que é precisamente unha falta de respeto pois ao intelecto, vale? As persoas que teñen dous dedos de frente, este tipo de declaracións, vale? Porque precisamente é culpa da xente que non exerce
que non ten a responsabilidade suficiente para exercer o voto con responsabilidade, que non quere formarse, que unha sociedade forma parte dunha sociedade inculta e ignorante que simplemente arrastra a toda a xente que é progresista a ese estado, vale? Por lo tanto, quitarlle a responsabilidade de eso é simplemente darlle a razón a dereita, vale? Por lo tanto, a mí non me sorprendería moito pois que esta persoa fora de dereitas, e non me sorprendería moito porque isto que está dicindo aquí non é respeto, vale? Porque quere decir que está respetando a clase obreira, vale? Que vota a dereita, pero que non está respetando está avalando, vale? Pidindo outra vez un pensamento moi de dereitas, querer blanquear a posición de alguén que non ten ideoloxía. Por lo tanto, ti cando intentas blanquear unha posición que non é ideoloxía, como pode ser a da dereita, as persoas da clase obreira que votan a dereita non están votando ideoloxía, están votando unha falta de respeto a toda a xente de clase obreira que de verdad teñen conciencia de clase obreira, vale? Que de verdad queren cambiar as cousas. Por lo tanto, por culpa deles, que non saben, non teñen a inteligencia, a capacidade cognitiva, ou non teñen ou non queren tela, vale? E aínda por riba non teñen, porque obviamente aínda que queiran, non se dan conta de que a arrogancia esa non lles permite ver máis alá desa arrogancia, de ese ego que teñen, vale? Por lo tanto, está intentando defender a posición de alguén que non ten ideoloxía. Por lo tanto, o que está facendo aquí quédase fora de calquer opinión respetable que sexa ideoloxía. Por lo tanto, calquer cousa que sexa defender a ética, defender a falta de ideoloxía, a mí non me parece ni medio normal. É que isto, vamos, é unha falta de respeto en toda regla. Aquí vamos a seguir facendo o mesmo, vale? Aquí non vamos a blanquear a esa parte da sociedade inculta, ignorante, que non quere ver máis alá do seu ego, que non quere formarse en política e que sigue esclavizando, vale? Sigue mantendo este orden internacional que só beneficia uns poucos, vale? Se queredes escoitar o que queredes escoitar, que vos digan que as cousas estáis facendo ben, ainda que se estedes facendo mal, pois colledes, vais asunto do que diga esta tipa, non lle discutades nada. Pero aquí, dende logo, non vamos a blanquear nunca esa imaxen desas persoas, sobre todo da clase obreira que vota a dereita, vale? Porque xa cando digo esa masa ignorante, vale, e inculta que tende a impoñer e retroceder, a exercer violencia, vale, a non basarse en ideoloxía os seus actos, xa non me refiro só a clase obreira que vota a dereita, xa me refiro incluso a esquerda que vota a esquerda, vale? Pero que logo no ámbito personal non ten a capacidade de ir máis alá de todo eso que estudou e que simplemente son cousas que repiten, vale? Hai moita xente de esquerdas que simplemente leeu o que outras persoas chegado o momento escribiron e deixaron delegado para a esquerda, que ben falta lle fai, aínda que é totalmente non vale para nada, vale? Porque podemos ver que a esquerda non se basa na cultura para seguir aí, senón que a esquerda, as masas manipulables son totalmente manipulables, e as políticas que menten deixanse enganar por elas. Non vale para nada pois o que deixaron filósofos como pode ser Orwell, como pode ser Marx, como pode ser, pois, non sei, sabes, todas estas ideoloxías que deixaron, que pintaban un mundo mellor, que mostraban as pautas para deixar un mundo mellor, que criticaban todo este mundo, vale, capitalista, e todo o mal que dixeron, vale. Hai xente que se trata de ler todo isto e se pensa pois que como defende esta tesitura, cousa que nin entende, nin é capaz de chegar a conclusión de por que chegou a conclusión de poder desarrollarlo, pois se pensa que despois na súa vida persoal xa ten todo feito, vale? O que non se dá conta é que non son capaces de levar a cabo e de poñer en práctica esa teoría precisamente porque non desarrollaron eles e porque non empatizan, vale? Hai moita clase traballadora de esquerdas que o único que fan é repetir este tipo de discursos, pero que despois
deixanse levar pola violencia, vale? E non son capaces de chegar ao fondo da cuestión que quería decir o propio autor, vale? Por lo tanto, eu sempre vou a defender vou a respetar a ideoloxía, pero que non vou a respetar vai ser todo eso que se quede fora por faltas de respeto, vale? Como digo eu, se non hai respeto, non hai ideoloxía, vale? Por lo tanto, eu non sei dende o diario por que resaltaron este titular en concreto, vale? Porque seguramente hai algunha que outra reflexión, pero sinceramente este titular, se ti ves este titular dende fora e tes unha capacidade intelectual, tes unha consciencia, vale? Unha cultura, unha intelixencia, vale? Un tal, isto é unha falta de respeto, vale? Isto é unha falta de respeto, este titular. E non sei dende o diario como poden facerlle isto, se de verdad o dixo con unha intención que queren mostrar aquí neste titular, dende logo non lle están facendo honra ninguna con esta frase, vale? A min isto ponme de mal humor, sinceramente. Esa non é o primer titular que vexo resaltado desta filósofa que a mí me pon de mal humor, vale? E vamos a avisalo aí porque queda moito aínda que tal, vale? Mónica García confirma que os pasaxeiros españois permanecerán en cuarentena tras desembarcar. No momento en que se evacuaba 3 pasaxeiros infectados, un británico, un alemán e outro holandés, foron trasladados dende a capital de Cabo Verde directamente aos Países Baixos. Finalmente, o médico do barco, que está peor, non foi ás Canarias como se prevía inicialmente. A OMS tamén confirmou este mércores un novo caso, o 8º. Trátase dun home ingresado en Suíza que abandonou o barco antes de saberse que había un gromo de antivirus. O resto da pasaxe permanece polo momento illada dentro do transatlántico, fondeado fronte á praia. Prevese que poña rumbo ás Illas Canarias nas próximas horas. O armador xa solicitou atraque pro día 9 nun porto de Tenerife. El barco va a continuar rumbo a Canarias, donde espera arribar en el plazo de 3 días al puerto secundario de Granadilla de Abona. Es un puerto con muy poca actividad, un puerto secundario, que está a 10 minutos del aeropuerto sur de Tenerife. Todos los pasajeros extranjeros serán repatriados. O tema é que tomen se ao goberno central foi o que falou coa OMS, obviamente as autonomías pois non van a saber o que se falou coa OMS e cales son os mellores métodos para aislar, tratar, estudar, vale, facer as probas os infectados ou os sospeitosos, vale, os que están no barco. Por lo tanto, o que non entenden é que a OMS é o especialista o que ten que tratar todo isto, e se decidiu que tiña que ser España en vez de repatrialos, vale, esparcilos, pois seguramente pois para non esparcir moito máis o tal, senón crear pois unha zona de cuarentena na que observar a evolución dos pacientes para ver que estén ou non estén contagiados é o máis importante agora, vale? Se decidiron pois que tiña que ser en Canarias, en España, pois sería por algo, vale? Eso é o que está aí, o que non se vai facer tampouco, sobre todo porque podemos mirar que hai quen di que non confían na de sanidade para levar isto, pero sinceramente, sendo de esquerdas, eu confío moito máis nela que en calquera, sobre todo de estes que dixeron que... Vale, noticias do Sáhara Occidental, hoxe 6 de maio. A actualidade do Sáhara Occidental sigue xirando en torno á realidade que rara vez ocupa espacio estable na senda internacional. A continuidade dun conflito activo sobre o terreno e a ausencia de avances políticos reales hacia a súa resolución. A situación na cidade saharaui de Smara, tras os proxectiles registrados nas últimas horas das novas folgas de fame de presos políticos saharauis e as denuncias sobre vulneracións de dereitos humanos volven a situar o foco sobre unha guerra de baixa intensidade que continúan desarrollándose lonxe dos grandes titulares. Ao mesmo tempo, iniciativas solidarias, actividades culturales e novos debates sobre legalidade internacional e recursos naturales mostran que, pese ao silencio institucional e mediático, a cuestión saharaui sigue presente en distintos espacios políticos e sociais. Smara é a continuidade da guerra. A situación de Smara continúa ocupando boa parte da atención informativa tras o impacto de varios proxectiles nos seus alrededores, mentras distintas axencias internacionais recosían inicialmente o incidente sen autoría confirmada, o exército saharaui anunciou posteriormente ataques contra posicións marroquíes
no sector de Esmada, no marco do conflito aberto dende 2020. Mais alá do episodio concreto, o ocurrido volve a poñer sobre a mesa unha realidade que rara vez se explica con claridade. O Sáhara Occidental sigue sendo un territorio en guerra, aínda que gran parte da cobertura internacional continúa presentando o conflito como unha cuestión congelada. Sector, 3 mártires, entre eles un neno, e a recuperación de restos dun mártir. Os ministros e deputados israelíes presionan por unha incursión masiva en Al-Aqsa o día da ocupación de Jerusalén. 2 mártires feridos no bombardeo da ocupación este e oeste de Gaza. 2 mártires feridos no bombardeo de ocupación no norte da Franxa de Gaza e o centro da cidade. O número de mortos na Franxa de Gaza ha aumentado a 72.619 e as lesións han aumentado a 172.474. Mártir e feridos no bombardeo de ocupación ao sur de Gaza, vale? Están bombardeando toda Gaza, porque aquí vemos este e oeste, norte e sur. Gaza gana premio de fotografía 2025 en Wikimedia. Lanzamento do programa solar palestina de 25 millóns para financiar proxectos de enerxía para autoridades locais. Explosión no Golfo. Emiratos Árabes Unidos castiga a Egipto, Pakistán e Arabia Saudita, ofrece apoio alternativo. Guerras dos vulnerables e o enfoque do resubsistimento. En todas as guerras, aquelas nas que estamos en medio das cuales o que han terminado ou que conducen a outra, a cuestión da victoria e a derrota sigue sendo unha cuestión primeiro na súa centralidade. A pregunta de quen é o ganador e o perdedor da guerra, el nos persigue a través das pantallas, se traga análisis e debates e tenta os expertos estratégicos e militares e cada unha das habitacións directa e sospeitosamente para decir a guerra. Os análisis nos seus argumentos, a súa lógica explicativa tenden hacia o tradicionalismo intuitivo que se basa no logro e se logra no terreno e a partir da cantidade de pérdida unida o partido derrotado. Menos a rexión árabe, nos países do sur en general, o vulnerable que todavía está na costumbre de análisis normal é derrotado e debe ser así, e polo tanto permanecer resignado satisfeito coa sumisión en esa derrota que non preserva a súa dignidade, dereitos, identidade ou interese que se discuten no mundo actual dende a perspectiva da potencia internacional dominante e un análisis centrado no occidente. Sen embargo, o horizonte de análisis e discusión aquí non pide análisis tradicional como un espacio para discusión e non se move no espacio da teoría realista e as súas armas que dominaron a interpretación das relacións internacionales e os conflitos sobre a base dos equilibrios de poder. Nun intento de liberarse do marco das interpretacións basadas únicamente no criterio do poder e o estándar de logro sobre o terreo como único estándar de identificación e interpretación, o modelo utilizado aquí intenta desmantelar a centralidade do poder material e a súa lente occidental, centralizar a voluntade espiritual dos débiles, seguir o seu enfoque resurreccionista e reunir as súas almas e a sí mismo, repetir os seus intentos de gañar por sí mismos novamente. A derrota, según a visión, é sempre unha derrota temporal acompañada dunha serie de intentos de restauración e triunfo sobre el yo, o eu, na que as forzas controladas ou vitoriosas non teñen dereito a poñer fin, nin escribir historia ou controlalas, e así invalidar a declaración de victoria que se anuncia contra os débiles, formando un círculo na historia limitando pola decisión de gañar a favor do forte. O argumento se deriva do dito de que as guerras dos vulnerables non son vitoriosas a menos que os débiles e que a súa derrota na guerra, no seu punto final, senón parte do seu ciclo histórico e parte da reestruturación do novo. A lente da visión aquí é que os ollos do desvaídos móvese dende os seus saltos espirituales como unha ferramenta de medición e un punto de vista que non cree na decisión militar en favor dos fortes a menos que a victoria lógrese dende un punto de vista dos débiles, ou como ven a súa derrota e victoria, ou como os ven. As guerras dos desvaídos son un rosario infinito de pequenas bolas no que unha vez derrotado o desvaído, unha vez que volve a renovar o seu ciclo nel, tratando de gañar por sí mesmo de novo. Se trata dunha metáfora fragmentada da filosofía da historia italiana, Giambattista Vico, que viu que a historia é un rosario que se repite
o seu ciclo infinito é unha fórmula que estamos acostumbrados a adoptar marxistamente e incluindo o dito que a historia se repite, pero cando o bico chega á historia, cada vez cun nivel diferente de experiencia humana, pon o home no centro como creador da historia e o seu actor principal. Sen embargo, o marco actual, o desvaído, non pode entenderse como un creador da historia en este ciclo de repetición, a menos que o vinculemos a esa capacidade única de reproducirse e de mellorarse a sí mesmo, similar á reemisión repetida e a capacidade infinita de sobrevivir. Cada acontecemento, a guerra, por exemplo, no que o desvaído non declara a súa victoria. Bueno, pois é unha reflexión que fai ela, a redactora jefe, non? Sobre o transcurso da guerra, vale? Obviamente, pois esa loita de egos que hai por detrás, vale? Que se gaña un, que se gaña outro, que se o débil debe resignarse, etcétera, etcétera, vale? Por lo tanto, pois ninguén acepta o relato do outro e ao final, pois, acaban as cousas como se acaban, vale? É un pouco que dicíamos, vale? É responsabilidade de todos, vale? Precisamente se basa en que todos os actos teñen nombre propio, dende os que dan as órdenes, como pode ser Donald Trump de haber iniciado a guerra en Irán, como os que as executan, vale? Non hai ningún tipo de entidade por detrás, non hai nada, vale? Da mesma forma, pois que a culpabilidade, a responsabilidade de que Donald Trump tamén haya podido dar esta orden, que se executara esta orden, tamén é porque os propios votantes o deixaron pasar, vale? As institucións, a democracia, en teoría está creada para protexernos de toda esta xente, vale? Que pasa? Que utilizan a ignorancia e a mentira para engañar a todas estas persoas para que obviamente voten o lobo con pel de cordeiro, vale? Eso é no que se basa a democracia a día de hoxe, que veña ahora alguén a decir que a culpa non é desta xente, a mí pareceme unha falta de respeto impresionante ao que está pasando en realidade, porque o único que intentan é dicirte, vale, ti sigue vivindo a tua vida tranquilo, non fai falta que te involucres en nada, non é culpa túa, vale, ti sigue votando a dereita, que todo siga así, porque así vamos ben. Eso é o que nos intentan dicir, vale, e obviamente eso é unha pastilla azul de libro, vale, unha pastilla azul de libro, é outra vez un engañabobos, vale, en vez de intentar dar coa realidade, vale, que ti cambies a realidade porque ti tes a capacidade de decisión de quedarte, de actuar, vale, de loitar contra a dereita, vale, toda esa clase política que intenta someterte mediante mentiras para chegar ás institucións e seguir con esa corrupción mundial, vale, ou senón loitar e facer frente, pois obviamente a toda esta merda, vale, que nos toca vivir, a todo este esclavismo que nos intentan impoñer como norma, vale. Os 3 pacientes con hantavirus parten rumbo a Países Baixos. Conclusións en Indiana, Ohio e Michigan. A flexión de Trump vale a pena e os demócratas gañan eleccións. As eleccións en Indiana, Ohio e Michigan reforzaron o martes unha imaxe que se está volvendo cada vez máis clara. Mentres que o presidente Donald Trump todavía domina o Partido Republicano, os demócratas parecen ter o impulso antes das eleccións de mitade de legislatura. A maior proba do poder de Trump se produxo en Indiana, donde respaldou os desafíos primarios contra 7 senadores estatales republicanos que rechazaron o seu plan de redistribución de distritos en dicembre. 5 dos candidatos do presidente gañaron coa axuda dunha avalancha de diñeiro en efectivo. Mentras tanto, en Michigan, un demócrata ganou cómodamente unha carreira polo Senado estatal nun distrito de Bellwether, a última dunha serie de vitorias. En Ohio, as primarias se encerraron en candidatos para 2 carreiras importantes con implicacións nacionais. Aquí algunhas conclusións do martes por a noite. A influencia de Trump no Partido Republicano sigue sendo forte. Trump apuntou a 7 senadores estatales republicanos en Indiana que se opuseron ao seu plan de redibuxar os para axudar o partido que obtén escaños dos Estados Unidos. Casa a súa intención deu os seus frutos. Os grupos aliados co presidente gastaron máis de 8,3 millóns en publicidade, un aumento extraordinario de diñeiro en carreras que solen ser de baixo perfil. 5 retadores respaldados por Trump gañaron. Un titular gañou, un sétimo concurso que estaba demasiado cerca para
chamar o martes pola noite, e as contiendas foron a proba de control duradeiro de Trump sobre un partido a medida que os republicanos se preocupaban cada vez máis polas eleccións de mitad de... Trump recibe impulso clave tras as primarias en Indiana e Ohio. Os resultados en varios estados mostran o peso de Trump e dan claves para as eleccións intermedias. Pois a verdade é que a esperanza era precisamente que a xente recapacitase e lle fixese contra nas urnas a Donald Trump, pero parece que vai ser difícil tamén. A forma de cambiar as cousas, vou seguir dicindo, é mediante a democracia, vale? E precisamente por eso a responsabilidade de exercer o voto con responsabilidade é da clase traballadora, vale? Sobre todo para non seguir exercendo violencia nin contra eles mesmos nin contra os seus fillos, vale? Porque si ti falas con calquera de dereitas e van a defender, e van a facer os seus discursos de dereitas, etcétera, etcétera, pero despois de cara aos seus fillos, ou aos seus fillos non os toques, os seus fillos non sei que, aos teus fillos non os toques, pero ti pos os teus fillos nas mans destes buitres que o único que van facer con ele é esclavizalo, vale, durante toda a vida, porque aquí o único que se recompensa, a única forma de poder chegar a algo é simplemente heredar, e podemos ver como as grandes fortunas siguen sendo grandes fortunas e moi pouca xente de clase obreira pois conseguiu chegar traballando, vale? Mira, o novo sistema de Anthropic non só pode detectar vulnerabilidades en programas e sistemas informáticos, senón tamén explotar esas brechas para saquealos. Expertos en ciberseguridade advirten sobre as consecuencias que podría ter esta tecnoloxía de IA avanzada se caen mans equivocadas. O que decíamos, vale? Isto xa non é un problema de seguridade nacional, senón un problema de seguridade internacional, vale? Calquera con este tipo de datos e de hackeos poden facerse invisibles e poden crear un conflicto entre dous países e provocar unha guerra tranquilamente, vale? Por iso é moi importante ter dous dedos de frente, precisamente con unha persoa como que non está ben da cabeza o frente dos Estados Unidos, todo isto corre moito peligro, tanto para que se faga con este poder como para que o executen na súa contra, vale? Vale, vamos con violencia de xénero. El lance en Banali, o asesino dunha muller en Esplugues, ha sido ingresado na unidade psiquiátrica da prisión. Ten un historial de violencia en Burgos, arrestado por atentado contra xentes da autoridade en 2022. Da falsa promesa dun empleo ás redes de prostitución rescatadas 18 mulleres no prostíbulo de Murcia. Detido un home de 67 anos por reter a súa parella, unha muller de 50 anos, e non deixala sair de casa. Os bombeiros tiveron que intervir para abrir a porta do domicilio e rescatala. A Suizo, un xoven de 18 anos acusado de finxir axuda a unha menor de 15 anos que se quedou dormida nun banco de Valencia para violala. Madre mía. A educación en feminismo, a educación sexual aí está, vamos. 7 anos de cárcel por maltratar a súa parella durante 15 anos. George Virgilio Tenau, tamén Teianu, tamén está acusado de feminicidio de Rosario Díaz. A sentencia recolle que someteu a control e violencia de forma continua, ocasionando un clima de terror. Son as 11:17 horas da mañán e solo no que vai de hoxe hemos recollido un novo feminicidio, outro confirmado, un degrado de tentativa, a investigación pola morte dun bebé. Nos damos conta da dimensión do terrorismo machista, para que despois, vale, a Garda Civil investiga o feminicidio con arma blanca dunha muller en Santa Úrsula, en Tenerife. Hai un home detido e hasta por confirmar se trata da súa parella ou exparella. Unha muller asesinada en marzo en Tortosa, Tarragona, foi víctima de violencia machista. Os forenses conclúen que faleceu en marzo polas graves lesións provocadas pola paliza da súa parella. Unha muller en estado crítico en Laguna de Duero, Valladolid, tras ser agredida pola súa parella. A víctima foi hallada en shock extremo e se salvou gracias á intervención de emerxencia de axentes, bombeiros e sanitarios. Un home investigado pola morte do seu fillo, un bebé que faleceu en abril por traumatismo craneoencefálico, ten antecedentes por violencia machista. A xusticia non descarta que se trate de violencia machista vicaria. Isto o que din elas, vale? As 11:17 horas da mañán, e só no que vai de hoxe,
Recolleron un novo feminicidio, outro confirmado, un degrado de tentativa, a investigación da morte por un bebé. Para que despois digan, pois eso, vale, a importancia de involucrarse todos os días, de formarse, aínda que ti non exerzas esa violencia, aínda que digas, vale, eu non son así, non eres así, vale, pois non centres a visión, non centres a importancia, non desvíes a atención de eu non son así, involúcrate. Cando mires a calquer compañeiro, a calquer amigo, a teu pai na mesa da comida tal, en vez de calarnos, en vez de dicir non se falan destas cousas na mesa, o que hai que facer é precisamente todo o contrario, educar, vale, contrarrestar esa violencia que se está generando, vale, intentando manter unha imparcialidade entre as dúas. O que ten que pasar aí é que hai que eliminar a violencia e non respetala como se fose algo digno, vale? O que hai que facer é contrarrestala cada vez que saia un comentario machista, cada vez que saia unha noticia sobre isto, cada vez que miremos un acto de violencia sexual contra as mulleres, cada vez que miremos calquer cousa hai que involucrarse, hai que contrarrestalo, hai que dicilo dunha forma no que o que sea normal é a nova visión, vale? A nova visión de intentar eliminar toda esta violencia, porque obviamente esta xente está vivindo en sociedade con nós, vale? Está vivindo en sociedade coas súas parellas que están vivindo esta realidade, vale? E eso forma parte do colectivo dos homes, vale? Do xénero dos homes, porque podemos velo onde o mirábamos, pois a violación, precisamente que teña unha muller con discapacidade que ter un fillo dun violador, que os pais agora teñen que atender un fillo dun violador, e que precisamente hai a xente que defenda que non se poida abortar cando unha muller é violada. Este tipo de cousas é unha salvajada, vale? Xa non só eso, senón que podemos mirar que nun solo día se acaban exercendo canta violencia contra as mulleres. E todo eso, por qué? Porque non nos involucramos, porque pensamos que non é o suficiente importante, porque non queremos facer caso á realidade, vale? Aquí o que estamos presentando, eu estou cansado de decilo, o que se presenta aquí é unha ideoloxía, precisamente un modelo a seguir. Unha das cousas non é precisamente o exemplo do que non hai que facer, é precisamente un exemplo do que sí hai que facer, vale? Podemos mirar 50.000 actos, vale, do que non hai que facer. Podemos mirar a 50.000 persoas justificando cousas que xeneran violencia contra eles mesmos, contra os demais ou contra a sociedade no seu conxunto, como pode ser o exercer o voto por parte da clase obreira contra a dereita, vale? Son os principais culpables de que a dereita goberne, porque a clase obreira é a maioría, vale? Ese tipo de violencias, vale? Por lo tanto, o que sí hai que facer o acto que sí que hai que levar a cabo é precisamente o que aprendemos o que intento divulgar, vale, nos meus espazos, vale, nas miñas redes. O demais, pois, eu sinceramente non me vou meter en ese tipo de cousas. Cada un é responsable, vale? Ahora, que eu non penso blanquear esa parte da sociedade que exerce calquer tipo de violencia, vale? Por lo tanto, se queredes, como digo, a pastilla azul, a podedes ter en calquer outro lado, vale? Podedes ir ao xunto de Gerald Balder ou ao xunto do diario, e que os dous xuntos os blanqueen, que a culpa, ou que non hai que culpar a clase obreira que vota a dereita, vale? Pero sí que hai que culpalos, ou polo menos, eu estou cansado de dicilo, por parte do goberno hai que facer un plan de educación que intente facer isto, vale? Non é normal, eu estou cansado de dicilo, que exista unha educación secundaria obligatoria e que nesa educación obligatoria non exista unha asignatura sobre feminismo, sobre todas estas violencias, unha para crear uns espacios seguros para os nenos que están sendo víctimas de violencia na súa casa, vale? De violencia contra a infancia. E dúas para proteger as súas nais tamén. Por lo tanto, se no colexio se crean ese tipo de entornos, normalizar que está ben, vale? Crear un entorno na clase no que todos nos respetemos, se poida abrir en grupo, vale? Todos os nenos, todos os tal, poidan contar pois como é, vale? O tipo de violencia que está recibindo as súas nais, ou o tipo de violencia que están recibindo eles nas súas casas. Estás creando un entorno seguro, estás educando, estás creando unha nova sociedade que respeta e que basa no respeto
todo, vale? Precisamente que crea unha sociedade que elimina esa violencia machista, vale? Sobre todo salva as vidas, vale? Porque a educación salva vidas. O mesmo coa política, vale? Non é normal que exista unha educación secundaria obligatoria e que ti saias da ESO, da secundaria, con 16 anos, con 18 do bachillerato, e ti non teñes ni puta idea de política actual. E que non sepas que defende cada partido, e que non te enseñen pois a loita de clases, que non te enseñen nada, vale? Que non te enseñen, non te den unha formación que ti saias podendo exercer o teu voto con responsabilidade, con educación, vale? Con inteligencia, vale? Eso non está pasando. Precisamente as consecuencias deso, de seguir facendo as cousas como se están facendo, son estas, vale? Que din aquí, que nun solo día poden chegar a pasar estas 4 salvajadas, vale? Porque son barbaridades que o poñelos todos os días, o recoller todas estas barbaridades todos os días nun solo perfil, parece que se normaliza. Pois non, é precisamente todo o contrario, vale? Un dos perfis máis importantes de todo internet, porque precisamente esta é a realidade, esta é a pastilla roja, vale? Isto é o que está pasando todos os días, non todos somos iguales, eso non é unha pastilla roja, non é son unhas exageradas, que é precisamente todo ese tipo de pensamento, todo ese tipo de normalización, incluso pensar que é motivo de risa o que fai que se siga normalizando esta violencia, vale? Unha muller asesinada en marzo de Tortosa foi víctima de violencia machista. Os forenses conclúen que faleceu en marzo por as graves lesións provocadas pola paliza da súa parella. A lei para abolir a prostitución non está no plan anual normativo do Goberno para 2026, que recolle as principais medidas que impulsará o Executivo. Debe ser que non é importante, pois, que esas persoas que están sendo violadas por culpa do sistema económico que pon o seu corpo como se fose un produto do mercado, non deben ser importantes por goberno. Debe ser que siguen pensando que teñen que quedar en mans de todos estos explotadores. Tentativa de feminicidio. Unha muller en estado crítico en Laguna do Duero, Valladolid, tras ser agredida pola súa parella. A vítima foi hallada en shock extremo e se salvou gracias á intervención de emerxencia de axentes, bombeiros e sanitarios. Esta foi o que miramos antes, vale? A fiscal Susana Ginsberg publica Exercir a xusticia en perspectiva de género, un libro que supera as desigualdades estruturales machistas da xustiza. Madrid. Un profesor de Villanueva do Pardillo enfréntase a unha petición de 14 anos de cárcel por agresións sexuais contra 4 alumnas ao non facer proba preconstituída. O non haber proba preconstituída. As vítimas han tido que volver a declarar. Pois outra vez que casi se lle escapa a xustiza un violador, vale? Inmaculada, o libro que recolle a morte silenciada da nena precipitou, vale, pois isto salimos onte e nada, vale, vou seguir dicindo, vale, é moi recomendable mirarse o podcast, escoitar o podcast de Cassandra News, vale? Porque van a visibilizar pois todo eso, toda esa violencia que exercen os homes, vale, dende a perspectiva de profesionais. Ao final, eu o que digo aquí é o que sei, vale, o que me formei, o que fun aprendendo pola miña conta, pero esta xente son profesionais da violencia que se exerce contra as mulleres e, por suposto, poden explicalo moito mellor e dunha perspectiva moitísimo máis profesional, vale? Por eso que é un podcast cheo de contido que non ten desperdicio ningún, vale? Non ten absolutamente ningún solo minuto de desperdicio. E nada, vamos a deixalo aquí. Recalcar a importancia
da violencia de xénero, vale? Da violencia en general, vale? Concienciarnos de que a violencia de por sí simplemente é un sinónimo, é un indicativo de algún tipo de trastorno mental, vale? O a violencia, o método, a violencia, vale? Como tal, exercer violencia é indicativo de algún tipo de estado de saúde mental moi baixa, vale? Dun estado de que non é bo, vale? Precisamente o anular a violencia, o vivir sin violencia, o vivir sen causarle violencia a ninguén, o vivirse tranquilo, vale? Intentando eliminalas, involucrándote coa sociedade no seu conxunto, involucrándote cos demais e cos teus achegados, involucrándote con todos, simplemente un indicativo precisamente dunha saúde mental plena, dunha saúde mental boa, vale? Precisamente o camiño, por eso é o camiño a seguir para a felicidade, vale? Porque plantexa un estado de saúde mental bo, que non depende da opinión dos demais, nin de intentar validar o que ti estás facendo, vale? Ou intentar darlle veracidade aos demais, que intentar que os demais que te crean, senón que se trata de vivir axudando os demais sin ter que dar explicacións de nada e sen ter que estar pois demostrando a nadie, vale? Todos os días. Que máis? As declaracións da filósofa Judith Butler. A min, sinceramente, me parece unha pastilla azul de libro, vale? De libro. Estamos mirando que a forma máis intelixente de cambiar a sociedade, unha forma que aparte crea unha intelixencia colectiva, vale? Unha cultura, unha intelixencia colectiva que aparte crea unha nova capacidade pro ser humano, vale? Que ha de organizarse precisamente de cara a política, que non é que é algo novo, que non do que carece o ser humano, vale? Independientemente do que se poidan pensar, que elimina as violencias, vale? Que unha vez chegada a formación desa inteligencia colectiva, xa é moito máis fácil o camiño, vale? Canto máis se camiña canto máis se vai hacia esa dirección que evoca, que nos leva hacia ese camiño que o define como camiño da felicidade, vale? Máis fácil va a ser o camiño, vale? Non é cada vez máis duro como plantean outras formas de pensar, vale? Que xa non quero tratar de ideoloxía. Por lo tanto, é moi importante facer e recalcar pois que unha vez empezamos a visibilizar as violencias, nos damos conta de que unha violencia que exerce a gran parte da población, esa población ignorante, esa población inculta, esa población manipulable, blanda, que as clases políticas mentireiras son capaces de manipular e manexar o seu antoso, exercen violencia contra o resto da población, vale? E son unha maioría que o que non se dan conta é de precisamente as preferencias que teñen que ter xa non só para eles mesmos, senón para os demais, vale? Por lo tanto, xa non é o camiño da felicidade, vale? O que sigue a esas persoas de clase obreira que votan á dereita, é precisamente todo o contrario, simplemente se están colocando, se están autoflagelando, vale? Porque precisamente, en vez de que cada vez teñan máis dereitos, cada vez lles sexa moito máis fácil ir porque se reduce a xornada laboral, porque se sube os salarios a pesar de reducir a xornada laboral, porque se van gañando unha serie de condicións laborais que cada vez vai facendo máis fácil acudir ao posto de traballo, ter máis solvencia económica, vivir moito mellor, nunha casa moito máis digna, moito máis barata, etcétera, etcétera, vale? Un mundo moito mellor. É precisamente todo o contrario. Ti estás exercendo violencia contra ti mesmo porque te estás votando todo o contrario, que precisamente todo se quede como está ou que se che resten cada vez máis dereitos, vale? Que se vayan aprobando leis que tiren para baixo todos estos dereitos conquistados durante todos estos anos, vale? E esa é precisamente unha forma de exercer violencia mediante o voto, vale? Por lo tanto, unha vez ti exerces violencia, unha vez ti estás faltando o respeto porque exerces violencia contra outras persoas, por non informarte, por non estudar, por non darlle a importancia que ten o estudo, vale, da política, ti careces de ideoloxía algunha, vale? Por lo tanto,
non é tan válida esa opinión, non hai que respetala, e si hai que visibilizar esa violencia que se está exercendo, vale? Pensar que non hai que visibilizalo, pensar que ten que quedar como ten que quedar e que sigan facendo as cousas como están facendo e que non hai que culpabilizalos, pois simplemente é unha pastilliña azul de que todo siga como está e todos a ir traballando mañán ao mismo posto hasta chegar aos 70 anos porque queren subir o partido que vai gañar as eleccións nas próximas xenerais quere poñer a idade de xubilación en 70 anos, entonces pois van a ser un tipo de políticas que van a levar a cabo e que despois non van a derogar o partido como o PSOE. Por exemplo, a lei Mordaza, que tanto falaban de que iban a derogala o PSOE dicindo isto sí, cando chegamos ao poder a derogamos, isto foi algo que puso o PP, lei Mordaza e moitas outras leis, vale, que son unha barbaridade contra a liberdade de expresión e a liberdade da sociedade civil, e que ao final non derogaron porque lles interesa tamén, vale? Porque teñen algún tipo de intención aí dentro e interesalles pois non derogala. Entonces, pois manchase as mans o Partido Popular, botalle a culpa ao Partido Popular por facela, pero despois eles chegan e non fan absolutamente nada por derogala, vale? Este tipo de cousas, por poñer un exemplo, vale? Este tipo de cousas, pois van a chegar, van a subir a idade de xubilación, despois vai chegar ao Partido Socialista e vai dicir, bueno, pois tampouco está tan mal, eu non vou a tocar isto, e non o van a tocar, vai haber que lutar contra eles, pero eles sempre van a blanquear a súa imaxe, vale? Como eso, pois centos de cousas que hai que se poden dicir de todo isto, vale? Por lo tanto, eu non penso blanquear, porque isto se trata precisamente de mostrar a realidade da situación, non vou a blanquear esa parte da sociedade que intenta vender que a culpa que parte da culpa non é desas persoas de clase obreira que están votando a dereita, vale? Que se queren seguir pensando eso, pois adiante, que se sigan comendo a pastilliña azul e que sigan indo a traballar pois toda a vida, vale? Os demais pois intentamos cambiar as cousas e mellorar a vida dos demais e plantear unha sociedade moito máis feliz, vale? Porque o que estamos planteando aquí é unha sociedade, un tipo de sociedade que se basa na felicidade, vale? Non na explotación, non na esclavitude. Entonces, pois eso é así. E nada, simplemente comentalo porque a mí me pon moi de mal humor que se intente vender esta persoa como tal, vale? Pode haber sido moi boa desarrollando pois todo este tipo de algo pois que eu non me metín e non penso meterme porque sinceramente non creo que ou non estou capacitado, creo, para levar este tipo de asuntos, pero que obviamente o que miro desta persoa, que xa non é a primeira vez que fai certos tipos de comentarios sobre a actualidade política ou a actualidade sobre a sociedade, vale? Esa sociología, esa psicología das masas, pois non é unha opinión a seguir en conta porque simplemente non vai a cambiar as cousas, vale? Non van a cambiar absolutamente nada de tal. Ese tipo de opinións que se queren resaltar, ese tipo de cousas que se queren, pois eu simplemente choco contra eso porque non me parece que ese é un modelo que respete e que se base na eliminación das violencias, vale? Porque se nos blanqueamos eso, o que estamos facendo é convivir con esa violencia que está generando esa xente. O que se trata é precisamente de eliminalo para crear unha paz e unha felicidade, vale? Non para convivir coa violencia. Convivir coa violencia impide chegar a ese estado pleno de felicidade, vale? Eso como reflexión filosófica, para que porque eu son capaz de argumentar absolutamente todas as miñas decisións, vale? Non me fai falta mentir ou intentar desmerecer a opinión do outro, simplemente teño valoración propia, opinión propia, por suposto, reflexión propia, por eso son capaz de crear as miñas propias reflexións, o meu propio camiño, vale? A miña propia observación sobre a realidade, non me teño que basar pois no que teñen que dicir outras persoas, vale? E nada, vamos a deixalo aquí, porque sinceramente a min, acabar o capítulo dicindo, pois, expresando, vale? Como acaba de quedar, que sabendo a miña negativa, a opinión, este tipo de opinións que intenta blanquear esta clase de sociedade inculta e ignorante, vale? Que agora, por suposto, decir, pois que eu cando me refiro a unha clase social que é inculta, ignorante e maleable, non me refiro só a clase obreira que vota a dereita, porque pode haber médicos, vale, que son ignorantes e que son moi maleables e que non se dan conta precisamente de moitas cousas, vale, por poñer un exemplo, porque a min, por exemplo, me teñen dito, non, é que eu son médico, por min como se eres, non sei,
físico cuántico. Hai certas cousas que se están escapando e que ti non vas a ter, se te basas nesa, se ti ves así, vale? Se ti ves así, a ti vas a te escapar moitas cousas, vale? Por lo tanto, por min como si é físico cuántico, non ter razón, eu precisamente que me baso na argumentación dos meus actos, na argumentación para precisamente justificar todo o que digo, vale? Porque ese é precisamente o camiño para esa verdade absoluta que me intento acercar cos desarrollos das miñas filosofías, o non poder argumentar ou vir así, vale? O tirar pa diante sen justificar as cousas, sen dicir, sen explicar por que está totalmente justificado, por que é ideoloxía o que aquí estamos a defender, pois a min se queres defender calquer cousa e creer que te vas a levar a razón, adiante, eu me vou a calar, vou che deixar, porque sinceramente non vai haber unha disputa de egos, sinceramente. Cada un que leve a súa conclusión, que diga o que queira, pero obviamente hai cousas que non son ideoloxía e eu demostro precisamente por que non son ideoloxía, vale? Porque a ideoloxía ten que estar basada no respeto, o demais simplemente é violencia, vale? E o que fai a clase obreira votando á dereita é violencia. Ignorancia, por suposto, como a violencia. Ao contrario, a inteligencia carece de esa capacidade intelectual para deixar de exercer a violencia que están exercendo, vale? E vamos a deixalo aquí, porque sinceramente o que digo, a min este tipo de cousas ponme bastante malo e o próximo día pois seguramente pasemos por riba, vale? Ou sinceramente pois aclare e rebata esa opinión como fixemos hoxe, vale? Queda totalmente rebatida dende a ideoloxía, e nada, vamos a deixalo aí, mañá nos vemos, vale? Espero que vos guste, que o miredes hasta o final, e nada, pase un bo día, xa temos capítulo especial por o mesmo, vale? A parte apeteceme moito facer o da religión e rebatir dende métodos filosóficos, métodos científicos, vale? O estudo da natureza, o estudo de todo, a propia religión, vale? E demostrar, porque para min está totalmente demostrado que non existe o que nos consideraríamos unha entidade, ou polo menos non nos goberna, non rixe por nós, non está pendente dos nosos actos para protegernos, un Deus, vale? Como tal. Senón que todas as decisións, tanto as malas como os logros, teñen nombre propio, vale? E teñen responsabilidades propias e teñen, pois, todo eso. O demais simplemente son violencia e ignorancia, vale? Nos vemos mañana.